explorar ese espacio natural. Se me contestou, tampouco é para poñer toallas aquí, vale? Entón xa vin que ninguén quería nada. Vexo que agora, pois sí, hai sensibilidade por isto e que se quere chegar a algún punto, pero é pola información que a día de hoxe, bueno, non hoxe, porque hoxe non é por urxencia, non me deu tempo a recoller información e pedir informes de como están hasta agora mesmo, porque isto pode cambiar, pode haber unha intervención ou unha resposta da administración que non teñen neste momento, pero estábase dilucidando de quen eran propiedades das minas. Sei que toda esa documentación as minas non, perdón, a presa, vale? Sei que hai estudios por aí que vin que forma parte de unha estructura de producción de enerxía eléctrica, hidroeléctrica. O que sabemos é o seguinte, que no pasado sí sucedeu. Non estaban como as actuacións que se fixeron recentemente, eu xa lle dixen e que digo aos grupos que están aquí representados que deberamos de facer un día unha visita a esas instalacións por dentro, concertámola, solicitámosla porque non podemos ir sin permiso dos que somos concesionarios e visitamos as actuacións que fixeron, como estaba eso e como está. As escorrentías que facían que pudesen baixar os áridos libremente cando chovía hacia o cauce, o que se fixo para conter esas escorrentías. Todas as actuacións que se fixeron nese sentido que para mí melloraron moito o espacio mineiro. E se mellora o espacio mineiro tamén se mellora moito a incidencia dese espazo no cauce do río e en todo o que nos ocupa e nos preocupa a todos. Que estamos, e por outra parte decirlle que na Diputación da Coruña e o portavoz do grupo que pertenzo nese momento chamou aquí, estamos falando que para facer unha moción na Diputación sobre este tema. Non podo ser literal porque non teño esa memoria prodigiosa que me gustaría ter, pero sí sei a esencia desa moción e era que se pedía á Consellería de Infraestructuras que técnicos fosen a analizar a solidez da presa e que si había algún risco, que tamén se propuxesen medidas para solucionar. Eu recordo, e ao mellor é máis, vou a pedir tamén esa moción e tamén enseñaré a cual eu personalmente farei co portavoz para consensuar esta petición. Estou de acordo agora, pero eu lle pediría que se quere que nos votemos esta moción. Hai algo que hai que cambiar. Nos anos 1928, e aparte aparece en varios sitios. Nos anos 1928 e 1939, as empresas concesionarias británicas construíron dúas presas de residuos, construíron dúas presas que logo se encheron con residuos mineiros. E logo aparece máis abaixo, que volven a definirla como de residuos. Está con residuos, pero non é de residuos, non era para residuos mineiros. Eso é o que me consta a min. Si se cambia esa palabra. E tamén me gustaría que cando se pon, digo pero o mellor é que iso é demasiado prudente, no caso, instar a Xunta de Galicia para que en cumprimento da Lei 26/2007 de 23 de outubro de responsabilidade medioambiental obrigue a concesionaria a adoptar e executar as medidas de prevención, evitación e reparación dos danos medioambientais e que no caso de omisión, a que se refiere aquí? Aos danos causados por esas presas? Antes hai que demostrar que son a súa propiedade. Que é o que estaba mirando, e iso que eu agora mesmo non teño documentación. Pero bueno, non pasaría nada. E cando siguen dicindo retraso, resistencia a obstrucción, inicie subsidiariamente a execución destas medidas con cargo a patrimonio e Tusten San Fins, SL. E creo que se tiña que quedar aí. Creo que se tiña que quedar aí, porque xa hai xente que está desempeñando o seu traballo como podía ser vostede nunha empresa e vamos a propietarios, xerentes, directores facultativos, falta meter ao xeólogo pobre tamén aquí e a cada un dos que traballaron na mina de algúns veciños de Lousame. Se eu lle rogaría que elimine ese párrafo e que non poña, vamos a, si quere a leemos, eu sinto porque estou volver a leela, pero onde aparece de poñer como, vou dicir donde, no primeiro parágrafo, no párrafo, na línea 2. Logo lle pasaríamos, construíron dúas balsas
construíronas con residuos, non. Construíron 2 presas no cauce do río Pesqueiras, tamén coñecido como rego das Rabiseiras ou río Sanfins. Eu aí omitiría Residuos mineiros. o de, non son presas de... Non, todo, de residuos mineiros. Construíron 2 presas, vale. Estas presas figuraron como instalacións de residuos mineiros. Porque iso porque pasaba, cando como non había medidas de contención e viña a chuvia e non había contención das areas que estaban arriba na areeira, se vostede coñece, se deslizaban hacia baixo. Entonces, inundaban a balsa e hubo unhas inundacións moi grandes nun momento que saiu toda esa area. Iso é certo, nadie pode obviar unha realidade, porque todos os veciños de Berrimes e da zona lle poden contar, pero eran outros tempos. Eso agora non se permitiría, e eu sei que non vai a suceder, porque non vai a suceder se funcionase a mina, porque non lle permitiría, nin Aguas de Galicia, nin ninguén lle permitiría facer as cousas mal. E Aguas de Galicia é un organismo que todos o recoñecemos como riguroso, vale? Non o permitiría. De feito, cada delegación que se presenta a estuda, veñen aquí a facer probas, veñen técnicos varias veces, e creo que coñecen todos Lousame e o espazo mineiro de Sanfins como se fose a súa casa, por as veces que viñeron e que nos encantados de que veñan a cumprir co seu traballo. Seguimos aí leendo, párrafo 2 non aparece, 3 tampouco. No primeiro parágrafo da contraportada, que se trata de presas con residuos. Cando di aquí, non vamos a corrixir isto, pero quero tamén decir o que eu coñezo, a día de hoxe o que eu coñezo. A empresa que figura como concesionaria ven omitindo continuos requerimentos, no? O que eu vi no expediente cando consultei, xa fai moitos meses, a mellor un ano, o que decía a empresa que eso non estaba na súa concesión e que non era deles, e entón a Xunta buscaba, de feito me decía que estaba buscando en arquivos, documentación, para ver de quen eran esas presas. Aí é onde eu me quedei, vale? O cual que omiteu o contigo, non sei, pero tampouco vou dicir, eso vai a seguir aí, pero dicirlo que eu poñer no seu coñecemento o que eu sei. Vale. Acordos. Instar a Dirección Xeral de Enerxía de Meios e Aguas de Galicia para que estas administracións apliquen a concesionaria mineira a proceder ao desmantelamento das presas de residuos mineiros. Con residuos mineiros. É unha preposición, pero é moi importante. Retirando os residuos acumulados no cauce procedendo ao súa posterior demolición e restauración ambiental da zona afectada. Instar a Xunta de Galicia para que, en cumprimento da lei de literatura de responsabilidade medioambiental, obliga a concesionaria a adoptar e executar as medidas de prevención, evitación e reparación dos danos medioambientais e que, no caso de omisión, retraso, resistencia ou obstrucción, inicie subsidiariamente a execución destas medidas con cargo ao patrimonio da empresa, xa da concesionaria. Solicitar a Aguas de Galicia copia do expediente de dilixencias de averiguación da titularidade das presas de Sanfins, dando traslado do mesmo aos grupos municipais. Bueno, xa non teño que facer eu, que xa solicitan e que non mande a Consellería se xa temos todos. Solicitar a Dirección Xeral de Enerxía, Minas e Aguas de Galicia para que remitan informes destinados aos grupos municipais sobre a situación actual das presas de residuos mineiros desde o punto de vista técnico e xurídico, así como das medidas adoptadas por sendos órganos para evitar as potenciais riscos sobre o ambiente, a seguridade e a saúde das persoas. Vale.
Alguna intervención sobre esta moción? Sí, nós en principio a posición nosa é externos por unha razón moi simple, sencilla. Non se pode obligar a unha empresa a facer un gasto en algo que legalmente, de momento que sepamos, ignoramos que sea da súa titularidade. Entonces, mentras eso non se resolva, o resto todo non ten objeto. E, bueno, aparte, había outras consideracións que non entramos nelas, pero mentre non se resolva eso, non há lugar ao resto, porque non se pode obligar a unha empresa privada ou pública, sea que sea, se non está definido a titularidade do ben a tratar. Ben, nos que as coincidindo con cas modificacións que lle dixen de poñer en vez de con, que se acaba de nomear, nos absteríamos. Se non se corrixen esas cosas, votaríamos incluso en contra por incorrección Que? Non, si, pasamos a moción como cree vostede, con as correccións, votamos. Vale, votos a favor? Abstencións? Alguna outra moción? Sí, é unha moción que se atruse unha xunta de portavoces e que compañeros do meu partido de la Diputación da Coruña que nos la están reclamando porque o Concello de Noia xa puxo en conhecimento deles e máis o Concello... Cal é o xeito de moción, señora? Moción sobre a estrada de P1105. Entón, xa compañeros nosos do BNG nos pediron que ainda non a mandamos e que o Concello de Noia xa mandara, entón volvo a traer hoxe. Isto comentáramos na outra ocasión que deberamos de facer a conxunta. En xaneiro, pero porque o COVID quedou aí papelado. Quedou aí, que agora podemos poñer o que nos parezca a todos. Votos a favor da urxencia. Esta carretera, a carretera que vai dende Noia ata Boiro, é algo que levamos pelexado moitísimo tempo, que incluso alcaldes de Boiro, de Noia e de Lousame saímos no lugar máis perigoso desa carretera reclamando que se actúe sobre ela e bueno, seguimos nesas condicións ao igual. Logo eu un día plantearei presentar tamén unha moción sin ser por urxencia, senón incluindo no punto da orde de xa da mesma comisión informativa sobre actuacións que hai que facer urxentes, algunhas que están paradas e outras que son urxentes para o municipio, tamén estradas da Diputación Provincial. Podemos facer incluso solicitar que nos fagan un plan de actuación nas nosas estradas. Pero o prepararemos nunha xunta de portavoces na próxima reunión, que teña convocada por outro asunto que xa lles comentei outro día. Votos de urxencia, por favor, si o pode ler O Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, ao ver o Regulamento Orgánico Municipal, presenta a seguinte moción para o seu debate en pleno. Exposición de motivos. A estrada de P1105 que unos concellos de Boiro Noia e da Diputación da Coruña. Actualmente, a maior parte do percorrido desta estrada non ten reflectores nas beiras do firme, só ten gardarraíz nalgún dos tramos. Moitos tramos carecen de iluminación, polo que se faría necesario mellorar a seguridade viaria, sobre todo para cando cae o sol e hai días de escasa visibilidade con chuvia ou néboa. Poderían instalarse reflectores ao longo da estrada, marcar os límites das mesmas, mellorar o pintado das líneas ou calquera outra actuación que implique mellorar a seguridade viaria. Ademais, no plano local, isto fai referente ao Concello de Noia, ademais no plano local, estas entradas carecen de viaturas no tramo que vai dentro do campo das rodas ata sobre viñas, que supón unha gran inseguridade para os viandantes. Por outro lado, a conexión entre Noia e Boiro en transporte público é moi deficiente, sendo dous puntos que deberían estar moi ben conectados polas súas relacións laborais, económicas e de ocio. Por estes motivos, propoñemos o seguinte acordo. Instar a Diputación da Coruña a mellora da seguridade na estrada de P1105 que pasa polos concellos de Noia, Lousame e Boiro, traballar conjuntamente con estes dos concellos e a Diputación para que esta mellora sexa o máis pronto eficaz. Instar a Diputación da Coruña a instalación de virarrúas no tramo procedente ao noso concello, así como ofrecer toda a colaboración necesaria dentro do noso concello para que a actuación sexa máis pronto e eficaz. Instar a Diputación da Coruña a eliminación de varios puntos negros do trazado.
instar a Xunta de Galicia e a empresa concesionaria correspondente para que se acometa mellor a dimensión estratégica dos concellos de Noia e Boiro en transporte público mermada pola pandemia do COVID-19. Vamos a ver, donde pon ademais o plano local esta estrada carece de beiras rúas no tramo que vai dende o campo das Rodas ata Soleviñas, non, perdón, Lousame tamén existe, dende o campo das Rodas ata pasar a parroquia de Tállara. É dicir, aí en sitios hai beiras rúas en Tállara, pero ni Merelle, ni Meixón Frío, e unha zona moi perigosa, que é que está onde remata as Soleviñas, con un cruce de tráfico importante que vai pola ponte de San Francisco con Curcos, polo que transita moita xente camiñando e que hai un momento, un tramo de uns 100 metros en que non tes por onde ir. De momento está habendo moita sorte e que siga habéndoa, pero debíase de actuar e ao mesmo tempo que o talud perigosísimo tamén, porque con árbores que este ano actuaron, nos actuamos en algún por conta propia, pero como non nos quitaban, calquer día cae encima de un vehículo. Entonces, eu creo que se engada aí Campo das Rodas, ata Soleviñas, se dá nos concellos de Noia, no ámbito desa carretera, concellos de Noia e Lousame. É que esa noción está feita. Claro, está feito. Presentouse en Noia en Boiro así, presentouse nos tres concellos iguais. Bueno, pois nós non existimos, eu eso sí que me nego. Ademais, no plano local desta estrada carece de beiras rúas nos tramos que abarca, nos tramos do concello de Noia e do concello de Lousame. Este ano veía que colocou, e agradecemos tamén a Diputación, porque aquí hai que ser xustos, e logo pedíndolle moito tempo varias cousas, pero bueno, unha delas, ao salir dunha comisión, a protección, porque pasou algún accidente a saída de un acto religioso, unha persoa caeu da acera abaixo, porque as aceras que están construídas na marxe indo de Boiro hacia Noia, na marxe dereita, había unha altura considerable, e pedimos en certos puntos onde había moita altura e onde a mí me consta que caeu xente, porque unha está no lugar onde vivo e caeu unha persoa a finca de frente, baixando dun coche, sorte tamén. No caso de Tállara non houve tanta sorte porque rompeu unha cadera, pero en outro lugar sí, a que puxeron esas valores despois de un tempo, pero bueno, eu espero tempo, que sempre cando non tenen as peticións se colocaron esas barandas, o cal, pois tamén pediríamos o mismo para outras actuacións que se están o que se está pedindo sempre é razonable, que se piden en vías da Diputación que non parecen tales. Vale. Si corregimos eso, a mí, non sei que opina o grupo socialista, me gustaría que fose unha moción conxunta dos tres grupos políticos. Non hai problema. Como a temos se lle podía, para facilitar a labor da secretaria, porque pasar as datas é un traballo que leva moito tempo. Entón, se tuvésemos as mocións, todas as que presentamos, en un formato que se pode prestar por correo para poder traballar sobre ele, sería ideal. Votos a favor desta moción conxunta, cas correccións que acabamos de expoñer. Nos tiñamos unha, pero non a vamos a presentar a secretaria, xa presentaremos noutra ocasión. Tempo verá o que seguirá sucedendo o obxeto desa moción. Robos e preguntas? Sí, gostaria de ler antes un manifesto, podo? É sobre o Día Internacional contra a Explotación Sexual e Trata de Mulleres, nenas e nenos. Sí, pode. Vamos a ver, o 23 de setembro se conmemora o Día Internacional contra a Explotación Sexual e a Trata de Mulleres, niñas e nenos. Esta práctica extendida por todo o mundo é unha manifestación extrema da desigualdade das mulleres e da pobreza na nosa sociedade. A trata de mulleres e de nenas con fins de explotación sexual é un dos máis terribles negocios do mundo, senón o maior. Segundo datos das Nacións Unidas e da Unión Europea, as mulleres e nenas representan o 71% das vítimas de trata detectadas en todo o mundo e o 80% das identificadas en Europa Occidental. O 95% delas acaban explotadas para a prostitución.
A explotación sexual é a forma máis común de explotación, seguida do traballo forzado. As mulleres, ademais, encontranse entre as máis afectadas pola pandemia. Compartimos o chamamento de Nacións Unidas para que a resposta ao COVID-19 e a recuperación posterior a nivel mundial asinen un lugar prioritario a dignidade humana e os dereitos humanos. Debemos redoblar os esforzos para proteger as vítimas da trata e evitar que as persoas vulnerables sexan explotadas. Asimismo, queremos reconocer o traballo de organizacións e colectivos que siguen prestando servicios vitales durante a crisis, localizando as vítimas e axudándoas a ter acceso á justicia, salud e asistencia e protección social, e evitando que se produzcan máis actos de abuso e explotación. O Partido Socialista posiciónase radicalmente do lado das vítimas e en contra do negocio do sexo, que se nutre do sofrimento, da explotación das mulleres, nenos, nenas máis vulnerables, violando todos os seus dereitos. O PSOE defineuse reiteradamente abolicionista da prostitución e defende un modelo social que loite contra a desaparición das causas que obrigan as mulleres a prostituirse, por ser incompatible con o modelo social que proponemos, de igualdade, de respeto á dignidade das persoas e de defensa dos dereitos humanos das mulleres. A igualdade entre mulleres e homens continuará sendo inalcanzable mentre se compren, vendan, exploten a mulleres, nenos, nenas, prostituíndoos. Os estudios e as experiencias en outros países indicanos que ali onde se regularizou a prostitución aumentou a trata. Por tanto, entendemos que para combatir a trata de nenos e de nenas con fins de explotación sexual de maneira efectiva hai que acabar ca prostitución. Sin prostitución non hai trata. Os socialistas traballaremos para abolir a prostitución e erradicar a trata de seres humanos con fines de explotación sexual, defender a dignidade das mulleres e terminar ca redes e mafias que se lucran explotando mulleres, nenas e nenos. Debemos proteger e asistir ás vítimas, cooperar cos países de origen e concienciar a ciudadanía que é un comercio ilícito e unha forma de escravitud. Por todo, continuaremos cos traballos que xa iniciamos nestes meses dirigidos a aprobar a Lei Integral contra a trata de seres humanos, con fines de explotación sexual e contra a prostitución. Os socialistas suscitamos este debate no Congreso e aprobouse a nosa proposta nunha proposición de lei para abolir a prostitución e a trata. A portavoz Adriana Lastra dixo que non é posible un país sin igualdade mentre convivamos de maneira normalizada con violacións de dereitos humanos en carreteras, parques, polígonos e pisos. A subrogación dos dereitos e da dignidade das mulleres que supón a prostitución é incompatible co feminismo socialista e ca propia democracia. E hai unha cita final que di que a prostitución non é o oficio máis antigo do mundo, sino é a esclavitud máis antigua e grande da historia. E, bueno, quería resaltar eso como está reciente a fecha. Sí. Gracias. Gracias por... gracias tamén por o manifesto. Solamente dicir unha cousa, que eu non creo, e como muller, aparte, me revelo, que o feminismo sea de ninguén. Ni feminismo socialista, ni feminismo do PP, ni feminismo do BNG, non. É o feminismo da sociedade toda que queremos a igualdade. A igualdade. Digo porque esos termos hai que ter, a mí me parece que temos que ter todos cuidado con eles, simplemente. E o demais, pois, que totalmente de acordo. E decir tamén que sempre o Día da Muller, a ver, normalmente facemos unha concentración auxiliante, pero que con COVID non queremos evitar todo ese tipo de cousas, non? E aparte de que a xente para vir, pois sabemos que acude menos, veñen ao médico e tamén con moita precaución, entón nos parecía efectivo. Que manifestamos en diversas ocasións, incluso creo que temos unha moción presentada contra a trata, xa fai un tempo, e que estamos, saben perfectamente todos os que están aquí presentes e todos os veciños que traballamos por a igualdade e por todas as causas que vayan en pro de conseguir esa igualdade dende o principio desta legislatura, da anterior e de todo o período que levamos no goberno e que sempre tamén recoñecemos que a oposición apoiou todas esas iniciativas. O cual... Como non se fixo nada... Pois non se fixo por eso, vale? Porque salvo que acordemos outra cousa en grupo de vir todos os que estamos aquí e acatar as distancias, para facer ese día o que podemos poder facelo nas redes. Eso sí que tería que terse en conta sempre, facer algo sempre nas redes, ainda que mentre non podamos estar, porque ahora mesmo estamos nun período complicado de rebrote, xa o sabe,
ainda que non sexamos Lousame un sitio de perigo nin a comarca, pero temos que ter todas as precaucións posibles para que non haxa ningún contagiado máis dos que pode haber neste momento en Lousame. Vale, moitas gracias a todos. Perdón, robos e preguntas. É que como me interrompeu aí, eu dixen robos e preguntas antes, perdón, Vamos a ver, nada, cortiño. Chamou a atención en algún dos decretos, 388, 89, 93, 94, 95, 96, hasta o 403, que se abriron uns expedientes sancionadores de infracción polo COVID-19 a través do Concello. Quen sanciona eso? Gústame que me faga a pregunta. Pois eso, tráfico en varios puntos, na zona que limita con que se confundiron e tivemos que devolver algunhas porque eran no Concello de Boiro e non temos que tramitalas nós. Eles detectan a infracción, pois que a xente non leva mascarilla indo 5 persoas no coche e tal, para, sanciona, e quen temos que abrir ese expediente somos os concellos. Devolvemos tráfico non. Os concellos. Xe te digo, incluso hubo 3 que como estaban no límite na carretera esta da que estábamos a falar, no límite en Concello outro, confundíronse e claro, a persoa que ten que pagar esa infracción pois recurre e di que non estaba nese Concello cando dirección. Chamou a atención porque en 6 meses que levamos con este famoso COVID, justamente foi un día solo. Teño que preguntar ao tráfico. No, vamos a ver, a mí chegame e digo, home, pois pondríamos municipales agora no Concello, porque claro, non... Pero ollo, que Garda Civil ten e a Policía Autonómica e a Policía Local teñen todos capacidade e competencia para facer esas actuacións e que eu tamén agradezo que as fagan, Si a mí me parece perfecto, pero se eles as fan, o normal é que transmitirán eles e que non cargaran ao Concello con máis burocracia. Eso estamos de acordo. Pero tampouco se pode culpar a ese grupo de traballadores, senón que hai que cambiar a legislación para que non sexa os concellos sujetar algo a esa xestión, senón que a fagan desde outro organismo ou administración. As resolucións todas plenarias salen no GOV aos 15 días. Poden facer eso? Non sei que se refire. Eu tampouco. As actas, por exemplo. As actas? No GOV non sale. No, as actas remítense a subdelegación do Goberno e a Dirección Xeral de Administración Local e publicanse na página web do Concello, no portal de transparencia, pero non se remiten ni ao GOV. A tanto non ten fecha. Tan pronto están redactadas as actas. Vamos, o mesmo día que se adoita asinar, pois, se non é ese día ou os 2 ou 3 días... Nós recibimos antes do pleno. Claro. Vale, pero non quer dicir que se fagan antes do pleno, poden estar feitas antes. Claro, sí. Pero se non se terán que aprobadas no pleno, as actas. Sí. E despois deso... Pero tú, entonces, as actas, antes de aprobalas, confeccionas. Entonces non van a ese organismo ou non se colgan mentre non se aproban, non? Non, van no momento en que se aproban. No, a ver, estou me explicando mal, vamos a ver. A acta no momento no que se redacta e se asina, que técnicamente é un borrador de acta, hasta que se aprobe polo pleno, xa ten virtualidade xurídica. Entón, no momento no que esa acta se asina, xa se lle dá traslado á subdelegación do Goberno e á Dirección Xeral de Administración Local, independentemente de que esa acta pode ser aprobada mellor 2 ou 3 meses, que non adoita ser tanto tempo, porque os plenos ordinarios é cada 2 meses, pero, pois mellor unha acta pode levar máis tempo facelo, polo motivo que sexa. Unha vez que é asinada a acta, antes de que se aprobe polo pleno, xa se envía aos organismos. Pero non, quero dicir, eso non ten ningún problema. Despois, cando se vai a aprobar a acta no pleno, se hai que recoller calquera tipo de rectificación, non se rectifica a acta anterior, senón que esa rectificación se recolle no pleno no que se aproba esa rectificación. É dicir, non se corrixe a acta anterior. A acta anterior queda como está, pero no pleno
na sesión na que se aprobe ese acta, se hai que facer unha rectificación, queda recollida